pero non suposto que non salira, non perjudicamos a nadie, ao contrario, aparecerá en Galicia unha corriente de 15.000, 20.000, 30.000, os que sean, concienciados de que cada vez temos os ollos abertos, non nos fiamos todo o que dicen os medios de comunicación e entendemos, ademais, que estamos cansos de que nos engañen ano tras ano. E senón, se queres, se hai tempo, poñemos un exemplo de enganos, pero que aquí como os políticos veñen, prometen en eleccións e non poñen avales personales. Eu di unha charla fai pouco na universidade e dicía que, a ver, por exemplo, non? A estrada de Caneliñas tiña que estar lista e xa non está no ano 2008. Por lo tanto, usted que fixo esa apuesta, pois poña usted aquí 50.000 euros de su bolsillo. A ver, eu que sei, outro día viña da Voz de Galicia, que, bueno, pero viñan 3 datos, pero moitos máis, que tiña que estar listo, empezaba a traballar a variante de alta capacidade que une Ferrol, a comarca, con Cedeira, pero tú sabes como se vai industrializar Cedeira e Ortigueira se leva máis tempo chegar a Orcedeira que chegar a Coruña. Pero se tiña que estar cero, pois esa mentira, que outra multa, había que multalos, non? E así se iba a acabar, hombre, tamén ten súa incidencia, o Pazo Auditorio que se está facendo en Caranza, xa leva non sei cantos anos de retraso e prometeron que antes do 2009 estaría en funcionamento, outra, era ben os mismos que fai uns días convocaban unha manifestación para ir a reclamar, porque este é o único caso do mundo que se fai un puerto exterior sin infraestructuras, este é un cachondeo, non? Pero, bueno, como aquí todo é así, que non había tren, é dicir, bueno, pero os mismos que votan no Parlamento, que non hai tren, cando chegan, por exemplo, ahora os presupostos, o PSOE non tiña os votos, e lle cede ao País Vasco, lle cede todo o que é investigación, desenrolo, que é a hoste de diñeiro, e o Bloque, dice, Galicia Vale, votou números 150 millóns de euros, que é unha vergonza que un partido que dice nacionalista valore, e dice, le logramos 150 millóns de... pero non se lles ocorreu poñer coma e o tren a Caneliña, iso non. E depois convocan a decir, esta comarca está, eu me entendo que ten unha esquizofrenia mental a xente, e unha apatía tremenda e unha desconfianza hacia o sector político. Nos vamos a intentar que si fuéramos chave, como dixen eu, poñer un ventilador e borrar, limpiar tanto en esa xunta que seguramente se iba a notar en Galicia. Para iso, para ese reto, terá que abandonar a alcaldía e a súa acta de concelleiro? A de concelleiro non, o estou pensando, a da alcaldía sí, porque a lei di que non te podes presentar a candidato da xunta, etc., sendo alcalde ao mesmo tempo. Bueno, vamos a ver... A alcaldía de Narón tiña que ter un límite, tamén é certo, non? Eu levo Narón desde o ano 79, sou un alcalde desde o ano 85. Nos dedicamos toda a nosa vida activa casi, desde os 34 anos, ahora teño 63, a transformar con fallos, pero a movernos unha cidade, unha aldea que era unha aldea, ni siquiera era cidade dormitorio, onde, por un exemplo, nos anos 84 non aparecíamos na guía telefónica, os médicos non había ambulatorio, eu son de Ferrol e sempre tuve un ambulatorio, os médicos consultaban nas casas, chovía, estaban afuera con paraguas e xente esperando. Este era un mundo medieval, esta é a palabra exacta, o que nos atopamos nos anos 80, e supimos primeiro que rol iba a facer Narón dentro da comarca, acertamos o rol de reindustrializar e diversificar e non depender só do sector naval. Segundo, ser o receptor de xente, de familias xóvenes que podan vivir a noso concello. Terceiro, facerlle a mellor calidade de vida, locales sociales, pabellóns polideportivos, pazos de cultura, 3 garderías infantiles, outra máis en marcha este ano, con presuposto 4, para que as familias se podan acomodar, centros da terceira edad, atención aos maiores, bibliotecas. Narón é un mundo que está despegando e, claro, cansa, e as etapas están aí, e, polo tanto, inda que me doi, como non me vai doer, vamos a facer un sacrificio, que a mellor non se valora moito o que se fai, pero, bueno, é mismo, de intentar incidir na política galega, porque nos estábamos dando conta
de que o illamiento político que se está facendo a concellos como os de Narón o temos que romper. Isto, depois, se me permite, te poño exemplos, non? Estos días se veu o ranking, de crecimiento demográfico en Galicia. Parece que hai un aumento de población, sobre todo debido á inmigración que veu. Que hai o crecimiento vegetativo de Galicia é neutro, pero veu inmigración que nos mantuvo. Pero ademais, donde máis crece é Ames, Teu, Arteixo, é dicir, as cidades, os sitios que o mismo Santiago de Compostela, a mesma Coruña, que están rodeando a motores económicos ou políticos, como é o caso de Santiago, etc. Pero que no interior sigue desangrándose Galicia, estendo algunha excepción, pero nos aquí, nesta comarca, o motor se hunde, é dicir, non hai motor, como dixen antes, perde habitantes 5 anos seguidos, o peso de Narón de salvar esta situación non é reconocido políticamente. Eu dixen na universidade que si a presidencia da Mancomunidade, a gestión de toda a área de Ferrolterra a tuvera Narón, a situación da comarca sería distinta, porque demostramos que sabemos a facelo e que temos ganas de facelo. Non se nos ocurre, eu que sei, doblarnos o sueldo, meter aí 8 ou 9 liberados no Concello para non ter ningún proxecto. Temos outra forma cultural. E isto nos obriga, nos empuxa un pouco, jolín, a non acabar nosa vida política sin intentar levar esta ilusión pois ás comarcas interiores de Galicia, en primeiro lugar a nosa comarca, que é a nosa, que é a de Ferrolterra, de que hai outra forma de facer as cousas, si o apoio institucional deixa de mentir, solo con que deixe e cumpla seus plazos, obrigarlles, se non facer unha denuncia clara deles, inclusive leválos a xuzgado, porque hai un delito que debía de chamarse delito electoral. A ver, cando un veciño compra un piso, hai sentencias ahora e te poñen que vives en unha urbanización que vai ter unha piscina, que vai ter unha cancha de tenis, e acabas e ti pagas ese piso e ao final non che fan a piscina nin a cancha de tenis, os xuzgados admiten e condenan o que se chama publicidade encuberta e publicidade falsa. Bueno, pois en esta comarca é o paradigma de publicidade falsa do PSOE, do Bloque e xa antiguamente do PP. Todos, dice o refrán, alguén me vendrá que bon me fará, non? E entonces intentamos romper con eso. E non temos para isto grandes pensadores, non fai falta... É o povo, sencillo, o que falas ti na casa, o que falamos no bar, o que falamos cando alguén non ten traballo po fillo. Eu digo que é o partido do sentido común. Terra Galega é un partido que é do sentido común. Non fai falta nada máis que abrir as orellas e escribir. E con eso xa vai salindo. Home, que, mire usted, iban a facer a depuradora no 2005, no 2006, iba a vir a Transcantábrica, que iba a comunicar que era importantísimo, toda a zona de potencial de Lugo, e a desviaron por Villalba, porque se reuneu un día Rouco Varela e Fraga, e patapumba, e deixaron toda a costa sin non sei que, non sei canto. Me dixeron outro día unha cousa que non sei se é certa, polo tanto, con esa incógnita a digo, non? Que non hai diñeiro para acabar o segundo sector do puerto exterior e que lle están dicindo aos concesionarios que o teñen que asfaltar e urbanizar. É dicir, que isto non hai, a ver, o 27 de marzo, creo que teño a data na cabeza, do ano 2007, o señor conselleiro de Industria, que había que multalo, había que facerlle algo, ou leválo ao xuzgado. Non pode facer unha roda de prensa en Ferrol dicindo que o CIS da Cabana se vai convertir no centro de investigación tecnológica de toda Galicia no plazo de 8 meses. Entonces, pois hubo unha xente, porque que o creen. O caso era salir do paso, as eleccións que se estaban aí para o Estado español, cubrir e tal, e agora o CIS da Cabana non ten nada. A ver, o señor Touriño veu a presentar o plan Ferrol e todo mundo se reuneu aí, tal, estaba todo cheo no cantón onde estaba antes a Fundación